Nova tempada, 5 probas novas, progreso que podemos manter e un pouco de Vigo. A verdade é que hai un pouco de Vigo. Hola, que tal? Pásase medo, estamos no Recuncho Gamer. Graciñas a toda a xente que nos estades apoiando e que vimos de gañar un premio youtubeiras a Canle Pioneira. Aquí o tedes por aquí. Así que, de novo, graciñas por pasarvos por aquí e apoiar, que iso tamén sempre axuda. Así que tamén queremos compartilo con vosco. Dito cal, Fall Guys ten nova tempada. E o primeiro que comentar dela é que ven con 5 probas novas, neste caso nun ambiente festivo. Digamos que esa é a temática desta tempada número 6. E a verdade é que vendo os diversos circuitos, pois ten un toco Vigo, porque non o vamos negar. Basicamente moita luz, moita música e moito toleime en xeral. Neste caso temos 5 probas, como vos dicía, e 3 delas serán carreiras e outras 2 son un estilo novo no que temos que manternos nunha zona determinada durante un tempo determinado, antes que o resto de participantes. Entón, nas carreiras, cales son os tipos de obstáculos novos que temos? Como sabes que cada tempada hai unha serie de obstáculos que se van repetindo e van integrando. Pois neste caso temos pistolas de pintura. Logo temos unhas plataformas rodantes que se van balanceando, digamos como son os clásicos balancins da primeira tempada, só que neste caso pois en forma circular. Temos tamén os tubos. Oye, os tubos que tamén de momento había un bug. Xogo, comezamos ben. Pois moi ben. Hola. É que sí, lembran un pouquiño a eses tubos de Futurama. E tamén temos estas barras balanceantes nas que nos podemos agarrar e lanzar para adiante. O cal deixa momentos moi Sonic, a verdade. Para quen coñeza os Sonics, pois hai momentos que son moi agárrome, salto, meteme un tubo, vou rodando ata outro sitio, agárrome, salto e tubo e veña, estamos en Chemical Plant. Pois isto sería nas carreiras. No que veñen sendo as probas novas que vos dicía, temos 2 que a verdade que me parecen interesantes, sobre todo a de flota, na que se nos pide estar nunha altura intermedia onde está unha zona amarela, entón temos que ir aguantando nesas posicións, pois entre distintos tipos de trampas, obstáculos, que non vai ser todo quedarse aí xa está, senón que hai que ir rotando para que os ventiladores non nos boten, ou cuidado de non caer dunha cinta transportadora, ou cuidado con eses bongos nos que imos saltando que van virando e todo isto. Pero a verdade é que para min unhas probas máis entretidas e un do contido máis fresco, para min é a miña favorita desta nova tempada. E logo teníamos outra que é semellante, no que neste caso temos que perseguir un foco de luz e ser o que enche o contador ese ao 100% antes que o resto. Basicamente quedan 2-3 eliminados, non hai moitos eliminados nesta proba. Basicamente a min gustame pensar que isto é como perseguir o Nadal en Vigo. Ben, pois ata aquí as probas, pero non quedan aquí as novidades que ten esta nova versión. E aquí estamos a falar de que por fin podemos manter o progreso entre a conta de PlayStation e a conta de PC. Pois ata agora, se tiñades as 2 versións do xogo, sabíades que os obxectos que conseguiades nun ou o progreso que tiñades nun non se pasaba a outro. Agora sí, porque xa comeza a integrarse a conta de Epic para este xogo, o que augura que nun futuro próximo pois tamén poderemos xogar entre distintas consolas cando saia para Xbox e Switch tamén. Que de momento ainda non esperan. Din que están traballando 2022, pero de momento nesta tempada non esperedes que cheguen as versións de Switch e de Xbox. Como hai que facer? Pois nada, ao comezar o xogo pediránsenos relacionarnos cunha conta de Epic ou facer unha conta de Epic se non a temos, pero ollo, tomará como conta principal a primeira plataforma na que liguedes coa conta de Epic. É dicir, se comezamos en PC e imos ter eses obxectos de PC pasados para PlayStation. Ao revés, se comezamos en PlayStation, van ser esos obxectos de PlayStation os que logo imos a topar no PC. Pódese solucionar? Sí. Dinos desde soporte que podemos cambialos unha vez, por se fixemos mal o comezo. Que é o que me pasou a min. Estou agora pendente de tratar con soporte para que me cambien, porque realmente teño máis obxectos en PlayStation que en PC, que onde fixen outro día, onde fixemos este streaming dos que estades vendo as imaxes. Pero é un primeiro progreso para o que virá seguramente que será un tipo de xogo multiplataforma o estilo que temos no Rocket League ou no Fortnite. Xa sabedes, desde calquera plataforma mantemos o progreso e podemos xogar con outra xente que está xogando tamén en calquera plataforma. E que máis novidades nos agardan? Pois temos unha serie de personaxes que xa están anunciados para as nosas vestimentas. Son 2 inspiradas no Ghost of Tsushima, Jin e a Fantasma. Estas están incluídas dentro das recompensas que podemos obter subindo de niveis esta tempada. E logo tamén van continuar os eventos
por tempo limitado, por 3-4 días, no que temos que facer unha serie de probas, unha serie de requisitos para ir acadando puntos e desbloqueando novos traxes, como xa pasou co Ratchet & Clank, e que neste caso din que o primeiro dos que van a sacar vai ser un de Sackboy. Como vedes, de momento todo moi ben sellado a que son franquías de PlayStation, de Sony. Polo demais, como sempre, eu que digo, é un xogo que só lle queda crecer, sigue medrando, e que, aínda que sí que lle siguen faltando esas cosas para botar partidas con amigos dunha forma máis cómoda, pouco a pouco, e a medida que vai chegando o resto de plataformas, pode quedarse como un xogo que este aí dentro do espectro dos xogos online, e que a verdade é que é un xogo que a mí me parece máis interesante ou me parece menos tóxico en xeral que algunha das outras comunidades, porque entrar no Rocket League a veces é de voume enfadar co mundo porque hoxe teño día. Entón, o Fall Guys máis ou menos sempre botaron a brincadeira, uns saltos, caer e demais, entón é un xogo bastante entretido, e aparte xa sabedes que nos directos explotámoslo moito e tamén eu creo que disfrutades e nos disfrutamos con vosco. Así que seguiremos falando do Fall Guys nos vindeiros meses seguramente, e mentres tanto, nada, deixade un like no vídeo se vos pareceu interesante o que vos comentábamos, suscribidevos, de novo, graciñas polo vosso apoio que nos fixo chegar a este premio de youtuberas, e nada máis, saúdos aí a gordillo e coidadevos. Lembrade, isto é pretempada, que logo me ven aí a xente e me di, isto é tempada ou pretempada? Pretempada.